Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos a este domingo 13 de xullo, a sempre en Galicia, o noso programa de todos os domingos a esta hora da mañán. Temos un tempo, bueno, un pouquiño de frío, hai moita néboa, 4 grados de temperatura, teremos unha máxima de 15. Despois o día, parece ser que vai estar soleado. Está comigo Ana, soleado, así din... Soleado, non sei eu. Así din os que saben, pero non é igual ao que se ve. Non, moita néboa. Bueno, en Santiago de Compostela, a capital de Galicia, teñen 22 grados e hai chubascos. Bueno, que sorpresa. É sorpresa, verdad? Empezamos con Sempre en Galicia. Diariamente, cando as campás da Catedral de Santiago dan as 9 da mañán, énchese o obradoiro de peregrinos e turistas que pasean admirados polo corazón de pedra de Galicia. Todos quedan abrallados diante do pórtico catedralicio do Mestre Mateo. Amigos, estamos no mes de Santiago, que ven a ser o mismo co día da nosa nación, da nosa terra, da nosa Galicia, dese anaquiño de mundo fértil, fermoso, añorado, e de cota agardando o milagro da súa propia reivindicación histórica. Santiago de Compostela está a vivir arestrora, neste mes de xullo, unha lúa de mel con milleiros de persoas, pelegríns e turistas que chegan cada día a todas as horas. Sin embargo, algo se botaba de menos mirando o hastial da enorme fachada da nosa iglesia maior, da Catedral de Don Gaiferos, de Reises e Abades. Eran os pasos miúdos dese veciño universal que foi Díaz Pardo, con ese andar lixeiro polas rúas de Compostela e con unha obra incardinada no arte popular. Isá Díaz Pardo non fracasou nunca no amor ao país, demostrado abondosamente en sendo os primeiros en reclamar as roubadas esculturas pétreas de Abraham e Isaac para que voltaran a Compostela, de onde xamais deberon ser roubadas. Cantas veces comentamos estas novas no noso programa, amigos. Non foi sin tempo, pero a verdade é que custou que finalmente volveran ao dominio público esas dúas estatuas de Maestro Mateo, e que eran parte da composición orixinal do Pórtico da Gloria. Como dixemos o domingo pasado,
A familia Franco tuvo que cumplir coa sentenza do Tribunal Supremo tras loitar máis de 3 anos nos tribunales de Galicia. Tuvo que ser o Tribunal Supremo de España quen desposeíu os herdeiros do ditador dun patrimonio roubado ao pobo galego a mediados do século pasado. Unha dura e boa medida simbólica, pero ao mesmo tempo crucial, que derrota o franquismo xusto en estes oscuros tempos nos que rexorden con forza as ideas máis reaccionarias. Unha mostra máis de plantar cara na defensa da liberdade e dos valores democráticos. Unha vez máis, fíxose xustiza co noso patrimonio. Coidamos que Isaac Díaz Pardo pode descansar en paz. Camiño no ceo, hai un camiño de estrelas e hai ao final un destino que ao lonxe te espera. Levántate, peregrino, horizonte clareza, e homes, mulleres e críos seguen salvo a estela. E o corazón e faga chamas, se a tua esperanza fraquea, e que a tua fe de alas para que andar non te venza, e que se Deus o permite, esa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Esperanza flaquea, e que a tua fe se de alas para que andar non te venza, e que se Deus o permite, besa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vostedes saben que o domingo pasado estuvemos a falar moito aquí en Sempre en Galicia desa festa reivindicativa que é o asalto ao Castelo de Vimianzo. Unha festa que se celebra o primeiro fin de semana de xullo. Representa a revolta dos irmandiños do século XV. Pois este ano, os servos dos Moscoso asentaron unha vez máis os pés na forteza e o abrigo dos vellos carballos e o amparo da historia. Esa pedra que son memoria viva de todos os galegos. Como nos comentaba a nosa compañeira Ana, un fermoso castelo con moitos siglos atrás que nos leva a nosa historia, verdad, Ana? Sí, fermosísimo castelo. Tiven a oportunidade de visitalo e coincidín xustamente cunha representación teatral que se estaba facendo nese momento por un grupo de teatro que se chamaba Os Quinquilláns. Bueno, quedei namorada sí. Do castelo. Sí, precioso. Bueno, amigos, pois temos en contacto, fomos hasta lá a Vimianzo por medio do teléfono, temos o teléfono gracias aos vos que faceres do noso querido Santi Garrido, noso compañeiro, tamén aquí sempre en Galicia. Pois temos alá o teléfono a Mónica Rodríguez Ordoño, que é a alcaldesa de Vimianzo, en as terras de Soneira. Mónica, moi bons días desde Montevideo e gracias por recibirnos. Moi bo día a todos e a todas, e o orgullo e o placer é o meu como alcaldesa de Vimianzo, pois hoxe poder falar con todos vos a lo lonxe, pero si sentíndovos a todos a esa terra de Montevideo, Uruguai, sentíndovos aquí moi cerca na nosa terra, na terra de Soneira. Como nace esta festa de Vimianzo, o asalto ao castelo? Bueno, pois nace aloi 28 anos, non? Pois con un grupo de rapaces pois que querían non recoller esa identidade, esa historia do noso concello, o noso pasado, e unha festa que empezou pois con un grupo, con unha idea dun grupo de rapaces, e ano tras ano pois nese momento era unha asociación que era Asbalso, e a partir de aí pois con moito esforzo, moito traballo, pois sumándose, non, moitos rapaces e veciños e veciñas, pois co seu esforzo, co súa ilusión, pois chegamos ata aquí, é dicir, 28 edición que se celebrou este 2025, e a que verdade, pois as palabras quedan cortas para todo o que podemos vivir dese asalto, desa representación e toda esa actividade cultural, deportiva que leva pois todo ese traballo, non? É dicir, con ese traballo das balso, de chirincas, pois podemos chegar e conto que podamos chegar moi lonxe a tersa hoxe ese recoñecemento dunha festa de interese turístico galego e confiando que en breve poda ser nacional, pero dende logo primeiro pasa por agradecer a todos e a todas esas persoas que dende o inicio ata hoxe pois traballaron para que hoxe sexa unha festa referente a nivel Galicia, e creo que xa podemos decir que fora, non, da nosa comunidade autónoma, por toda esa programación, non, como decía, claro, musical, cultural, deportiva e, como non, gastronómica, sempre mantendo pois moi viva a nosa identidade vimanciosa, a nosa historia que trae toda a través dese noso castelo. Unha festa cultural e social, como vostede di, pero que foi escollida como un dos 3 finalistas ao Premio Martín Codas de Música, verdad? Pois sí, aló fomos a
a disfrutar dunha tarde magnífica, con moita ilusión, con moitas ganas. Non podemos, chegamos, eu creo que xa a unha fase, pois eu creo que moi positiva, o cal temos que sentirnos moi orgullosos, pero seguiremos loitando para poder chegar a ser eses premiados xa finalistas, non? Pero xa foi eu creo que unha experiencia moi boa, moi positiva e que sin duda, pois que detrás deso hai moitísimo traballo que hai que agradecer todos xuntos a unha nesa mesma barca, como digo eu, pois que podamos seguir disfrutando no mellor sitio do mundo aquí en Vimianzo dese asalto, dese asaltiño, desos pinchos, desa música, de toda esa nosa historia. Claro que sí, claro que sí. Canta xente sole chegarse a Vimianzo para ese asalto, alcaldesa? Pois mira, a día de hoxe non podría dar unha data, un número, non? Nesta edición podo dicir que foi multitudinario, era un gusto, un orgullo, eu creo que todos os vimianceses e vimiancesas pois nos sentimos cheos de felicidade, de ledicia, non? De ver como estaban as rúas, como estaban as zonas do concerto, como estaba esa cea do asalto que é única, non? Nese foso, nese lugar tan emblemático e ademais onde decoran e preparan dunha maneira única, non? Ademais, pois creo que coñecen, non? Sempre as ganas que hai por poder ir a esa cea e non chega o espacio, non chegan as prazas. Pero decir que nos concertos eso estuvo a petar, é unha zona amplísima, moi grande, pero estaba aquelo petado. De feito, unha semana antes se esgotaron as entradas. Como estaban as rúas de Vimianzo, eu falo de miles de persoas que se achegaron, pois, lóxicamente, de todas as nosas parroquias da Costa da Morte, da provincia, de toda Galicia e de fora. É máis, poidemos, non? Incluso estranxeiros que agora fan por coincidir as vacacións aquí na Costa da Morte para poder pasar e disfrutar dunha maneira inolvidable esta primeira semana de xullo que agora se vive aquí na capital da Costa da Morte, aquí na capital da Costa da Morte, no corazón da Costa da Morte, que pois todos e todas pois tanto disfrutamos aquí no concello, no noso concello, non en Vimianzo. Foi o primeiro Vimianzo foi o primeiro levantamento dos irmandiños na loita contra os señores feudales. Hai incluso durante estes festexos do asalto ao castelo unha cea medieval, verdad? Pois sí, é que, facía referencia, non? Unha cea donde, todos e todas, pois, estamos aí con moita ansia esperando por ese... podes decir, normalmente coincide, non? Como o sábado asalto sempre é o primer sábado de xullo, non? Entón, pois ese primer venres ou último pode cadrar, non? Pero nesa data é unha noite única, unha noite donde todos e todas queremos participar para disfrutar desa cena, desa gastronomía magnífica, pero sobre todo por vivir ese momento, non? Ese momento tan único donde disfrutamos con música. Este ano, ademais, cunha queimada, como todos os anos, e este ano, ademais, con uns regefeiros pois tamén de primeira, e podemos, pois, disfrutando desa cea exquisita, pois dunha noite, ademais, que a climatoloxía nos permitiu pasar dunha maneira, nunha noite de verán magnífica, e a verdad que o podemos pasar pois dunha maneira idílica e inolvidable naquel paraxe no foso do noso castelo, nas Torres de Martelo, que ali pois o pasamos dunha maneira única e inesquecible. Mónica, a Costa da Morte está chamada casi a compararse coa Costa Brava española, verdad? Coa cantidad de xente que está acudindo a eses lugares tan bonitos como son Vimianzo e todos os alrededores das terras de Soneira. Hai moito turismo? Pois sí, a verdade que, eu creo que temos unha paisaxe única, unha climatoloxía tamén magnífica, porque temos algo, como digo eu sempre, un intermedio entre ese sol e boas temperaturas e de vez en cando un pouco de choiva, de fresco. Entón eu creo que temos unha climatoloxía pois idílica, unhas paisaxes fermosas, coas nosas praias únicas, con
todas estas rutas de senderismo, con cantidade de patrimonio que temos para disfrutar, con esa hora tan de moda, non? Pois poder disfrutar dese, como somos destino Starlight, para disfrutar desos ceos únicos tamén aquí, pouco contaminados ou nada contaminados, para poder pois disfrutar non desas estrelas. E, bueno, pois a verdade é que eu creo que é unha zona a cal últimamente, nos últimos anos, o incremento pois dos turistas de todas as partes pois nos veñen a visitar, non? Con como decías, as rutas turísticas, eses camiños que temos tan emblemáticos, pois con esas rutas que podemos vir de Santiago a Fisterra, de todo, porque eu quero sempre englobar o que é a Costa da Morte, é dicir, visitar, presumir de Vimianzo, sin lugar a dúda, para min é o meu concello que me vio crecer, que me vio nacer, que me vio crecer, e donde disfruto tanto, non, presumindo del, da nosa historia, que eu creo que gozamos contando, gozamos moito, pero tamén pois somos un rincón desa Costa da Morte tan fermosa, non? Aí tan preto de Fisterra, tan preto de Musía, de Camariñas, e de todos esos concellos que englobamos a Costa da Morte, e que recomendo pois agora a todos os ointes que me estades oindo, pois que aproveitedes, que organicedes unha viaxe para poder disfrutar, coñecer pois esta terra de Soneira, coñecer Vimianzo, coñecer pois a terra dos dólmenes, castros, todo o noso, no? Como decía, a nosa historia tan rica, as nosas praias, os nosos paisaxes, a nosa xente, a nosa gastronomía, a nosa natureza, para poder disfrutala e ter unha viaxe única aquí é inolvidable. Así que convido a todos os ointes uruguaios que me estean escoitando e todos os demais que estén agora mesmo oíndome, pois organicemos unha viaxe. Eu recíbovos aquí encantadísima para poder incluso pois organizar rutas e facer pois que podades coñecer un pouco máis e vivir pois esta alegría que se vive aquí en Vimianzo. Isto quer dizer un pouquiño ese de que Vimianzo coas portas abertas, verdad? Pero, Mónica, aparte do castelo, dentro desas 14 parroquias que compoñen Vimianzo, que compoñen o Ayuntamento de Vimianzo, comprende cousas importantísimas da historia, como pazos, colmeneros antigos, iglesias vellos, muiños, como o muiño do Mosquetín, verdad? Moi bonitos. Pois sí, bueno, a verdade que Vimianzo podría, non quero deixar nada fora, pero que a riqueza que temos patrimonial, a parte da paisaxe en xeral, pois como ben decías, non, o noso faro, que digo sempre que nos ilumina, aquí no Val de Vimianzo, pois é o castelo, pero moi pretiño temos un castro, o Castro das Barreiras, que é único, estamos pouquiño a pouco, con moitos esforzos, pois excavando tramiño a tramiño para descubrir, e non deixa de sorprendernos cada excavación que facemos. O Pazo de Vimianzo, que é espectacular, os batáns de Mosquetín, a Ruta do Mel, un mirador que temos en Cereixo, é dicir, as 14 parroquias temos rutas onde temos eiras, onde temos os ríos, onde temos, bueno, a cantidade non infinita pois de poder coñecer pois todas esas 14 parroquias, que en todas elas pois temos lendas extraordinarias, e onde poder disfrutar de patrimonio impresionante e poder contarvos, non, toda a nosa historia en todos, cada un dos descubrimentos, non, os Penedos de Pasarela e Traba, que é outro lugar tamén emblemático, tamén que merece moito a pena visitar, esos sendeiros, a Ruta da Auga, a Ruta do Val de Vimianzo, a ruta que vivimos pois non é a Vía Mariana, que tamén pasa por diversas parroquias do Perdollas e Baíñas do noso concello, a Ruta dos Faros, que está tamén moi de moda. Decir, bueno, teríamos a verdade que nada, é sacar un borres e facer unha reserva e virse aquí para terra de Soneira a disfrutar e a coñecer pois un pouquiño do que acabo de contar. Mónica, a nosa audición, o noso programa Sempre en Galicia, escoítase tamén no Gran Buenos Aires e no sur de Brasil, todo Uruguai e no sur de Brasil. Vostede estuvo pasado ano no Centro Galego de Avellaneda. Que impresión leva dos vimianceiros de Buenos Aires?
Bueno, pois a verdad que dese viaxe que quero darlle tamén facer un saúdo a todos os ointes, dicir, dende Uruguai, Argentina, Brasil, pois mandar en primeiro lugar, se me permite, un caluroso abrazo, e mandarlle un cariño moi grande a todos eses ointes con ese ADN vimiancés ou con raíces aquí na Costa da Morte. E bueno, según o que me pregunta, pois primeiro me está facendo recordar, non, esa viaxe que podo dicir que será inolvidable no meu corazón, nos meus pensamentos, porque foi unha viaxe cortiña, pero moi intensa, e na cal non olvidarei o magnífico trato que tiven aí, non, acompañada, que fun con meu marido e con José Manuel Pequeño, alcalde de Dumbría, e foi unha viaxe estupenda, que ben nos recibiron tanto dende os veciños da Avellaneda, como do ABC Corcubión, pois a verdade que nos abriron as portas, así como eu estou encantada de volver a abrirles aquí en Vimianzo, pero nos abriron as portas, o seu corazón, as súas casas, e nos recibiron magníficamente. Fixemos unhas rutas para coñecer Bos Aires, pois esas rutas intensas no pouquiño tempo que levamos para conocer pois un país tan bonito, tan rico, e cunha xente tan magnífica que nos abriu, como decía, non, o seu corazón para recibirnos dunha maneira, que non pudo ser mellor coñecer, que, eu a coñecía, pero moi pouquiño, e poder coñecer un pouquiño máis Bos Aires. Bueno, verdad, Mónica, é que Vimianzo pouca xente tendrá que lle faga tanta propaganda ao povo de Soneira e a Vimianzo como vostede. Foi reelixida por maioría absoluta, verdad? Sí, é verdad que, foi todo un orgullo que en maio do 23, nas eleccións municipais de maio de 2023, pois foi reelixida por, con un apoio de máis do 75%, e, pois éncheme a alma e o corazón de agradecemento, non, para os meus veciños e veciñas que me depositaron a confianza dunha maneira tan grande, tan que, non teño palabras, non? A día de hoxe, pois, ha pasado 2 anos, sigo moi agradecida, espero non fallar aos meus veciños e respostar no meu día a día en conxunto co meu equipo, que tamén lle quero dar as gracias por todo ese apoio para traballar os 365 días do ano para a miña veciñanza, para a nosa veciñanza, que tanto merece, que no seu día nos deron esa confianza de 10 concelleiros sobre 13, que é unha porcentaxe moi elevada, e polo tanto, pois, eso fixo que me enchera todavía, non, de máis enerxía, de máis impulso para seguir traballando pro meu povo, por ese povo, non, como decía, que me viu nacer, que me viu criar, donde traballei e donde traballo, pois, mentras que poda, con toda a ilusión, cariño e orgullo de presumir da nosa terra, dos meus veciños e veciñas, e que farei o que faga falta para que Vimianzo pois luzca da maneira máis brillante e que os meus veciños tamén podan vivir da mellor maneira, tendo os mellores servicios para que eles tamén sexan pois os máis felices aquí, neste concello do rural, pero aquí nun concello pois o cal queremos moito e queremos coidar. Bueno, xa a nosa compañeira Ana que visitou Vimianzo fai pouco, non, Ana? Sí, hai 2-3 anos. 2 ou 3 anos, que non comiu os pinchos, non comechil. non, pero vin unha representación teatral no Castelo preciosísima. Bueno, Mónica, moitísimas gracias por esta comparecencia aquí con Sempre en Galicia. Hai moita xente de Vimianzo escoitando, están chegando whatsapps aquí, saludando a vostede, de toda a xente de Vimianzo que está en Bos Aires ou aquí en Montevideo. Mándolle tamén un saludo para a miña querida amiga Tere Nogueira, que debe estar aí por o Pazo de Trasariz. Moi ben, pois nada, unha amiga, unha veciña, pois nada, os vexo con certa frecuencia, e así que para ela e para o seu marido pois serán trasladados. Un forte abrazo, e nada, eu quero aquí dende Vimianzo pois mandaros un saúdo a Ana, Lorenzo e Toni. Moitísimas gracias por darme esta oportunidade de hoxe participar e contar pois con todo orgullo que sinto pola miña terra, por Vimianzo, pois contar Sempre en Galicia, darme este oco para poder desde aquí mandar
darvos a todos os ointes de verdade de corazón un forte abrazo, moito cariño desde aquí, desde a terra de Soneira, e convidarvos unha vez máis, Toni e Ana, que se vides non deixedes de chamarme, e os ointes tamén, se vides, pois será un placer pois mostrarvos, recibirvos aquí na casa do Concello, na casa de todos, no castelo, e donde poda acompañalos para enseñar e dar a coñecer pois este rincón tan magnífico como é Vimianzo. Pois vamos a dedicar a vostede e a Vimianzo esta muiñeira que nos toca Xavier Díaz, casi nada, Saludos a todo Vimianzo. Un abrazo, compañeiros. Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu a me deixa, se tu a me deixa, se tu a me deixa. María bonita, color da sireixa. Color a viña da cara, delgadinha da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos que están comendo. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento. María bonita, cola la sireixa, casome contigo, se tu a me deixa, se tu a me deixa, se tu a me deixa. María bonita, cola la sireixa. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, corre da sireixa, casome contigo, se tu a me deixa, se tu a me deixa, se tu a me deixa. María bonita, corre da sireixa. Bueno, vamos cas novas de Galicia enseguidinha, empezamos por esta cousa de filantropía para axudarse contra o cáncer. 3 homes peregrinan por amor, verdad? O pasado xoves, 10 de xullo, esta semana, ¿no? 3 homes comezaron a súa peregrinaxe no Camiño de Santiago, desde Baiona, co obxectivo de recadar fondos para a loita contra o cancro, un tipo de cancro chamado sarcoma.
O motivo desta peregrinaxe é que os 3 homes perderon as súas mulleres vítimas desta enfermidade. Que bárbaro. O amor que sentían polas súas mulleres fixo que se uniran para iniciar unha campaña e xuntar fondos que serán destinados á investigación do cancro. Os 3 homes, Javier, Joseba e Jorge, partiron xuntos o pasado xoves para facer o camiño de Santiago. Por amor ás súas esposas fallecidas de cáncer, verdad? Que cousa, Bueno, xa devolveron as estatuas, non? Non, están no Están en proceso, eso, non? Están en eso. Bueno. Finalmente, a familia Franco vai devolver as estatuas dos profetas Isaac e Abraham que o mestre Mateo fixera para o Pórtico da Gloria. As estatuas, como falamos o domingo pasado, foron sustraídas por Franco décadas atrás e agora unha sentenza do Tribunal Supremo condenou aos seus herdeiros a devolvelas. A familia Franco decidiu non seguir litigando e procederán esta vez a devolvelas. Sí, as pezas están no Pazo de Meirás e o Concello de Santiago está arranxando o traslado e o lugar no que serán ubicadas as estatuas, que deberá ser un lugar accesible ao público, segundo expresou a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Bueno, falamos da festa de Vimianzo, pero ahora vamos falar doutra. Doutra festa que ten que ver cos chamados indianos, que son os americanos que iban os galegos que retornan de América. Esta fin de semana estáse a desenvolver o Ribadeo Indiano. Trátase dunha festa na que se celebra o aporte dos emigrados retornados de América, os chamados indianos. Este aporte inclúe a riqueza cultural que os indianos trouxeron con eles. O alcalde de Ribadeo, Daniel Vega, dixo: o Ribadeo indiano quere poñer en valor a nosa cultura, a nosa historia e a nosa arquitectura indiana. É unha forma de expoñer e explicar que é Ribadeo. Durante 3 días haberá música hispanoamericana, representacións teatrais, exposicións e paseos guiados, entre outras actividades. Bueno, isto ali estará tamén a figura do vello Pancho, non? Que tamén foi un indiano. Seguramente. Que tamén foi un indiano. Que pasa cos premios Lueiro de Rei de xornalismo, Ana? Pois que a xornalista Nerea Pallares foi a gañadora da 8ª edición do Premio Lueiro Rei de Xornalismo polo seu artigo titulado Botar un conto. O xurado valorou o tema escollido no artigo, que trata sobre a comunicación presencial oral no pasado comparado co presente no que as novas tecnoloxías modificaron o noso xeito de vida, roubándonos o máis prezado que é o noso tempo. O artigo, escrito por Nerea Pallares, defende que botar un conto é hoxe un acto de resistencia e invita a recuperar o goce da palabra oral, da transmisión da cultura entre xeracións e das relacións entre as persoas fronte á imposición das máquinas. O que está facendo o obradoiro do noso patronato, por exemplo, ¿no? Por exemplo, o que é a narración oral, pero tamén o que é simplemente falar coas persoas. Claro, porque claro. Realmente ti ves ás veces que hai un grupo de xente e todos cada un co seu móvil e non se están comunicando. No, claro. Entón, claro. Pareceme moi bo falar máis, esta unha idea. palabra, falar máis. Sí, e premiaron entón a esta xornalista Nerea Pallares que fixo o seu artigo baseado xustamente niso. E chamase Botar un conto. Ao punto de dicir que botar un conto é un acto de resistencia. Claro. Imagínate ti. Claro así sí. Estamos. Vamos a escoitar a Xocaloma. Onde os homens tiñan bestas e cabalos, e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. E tiñan un río de augas moi claras, que movía o muiño pra moer o gran. E tiñan un río de
escoita este conto que vai rematar. En aquel lugar lonxano, un día de maio entre a carballeira sonou un cantar, que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras e terras labradas onde traballar. E terán un río de augas moi claras que movo muiño pra moelo gran. E terán un río de augas moi claras que movo muiño pra moelo gran. Agora meu neno se quenceu o berce, durme que tu anaio avalará, e recorda sempre que contra a carballeira sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras e terras labradas onde traballar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Amigos, con moito dor, damos conta aos nosos ointes e socios do pasamento, do falecemento da señora Rosa García, nai do querido amigo Xosé Piñeiro, presidente do Patronato da Cultura Galega, a quen enviamos desde aquí o noso máis sentido pesar por esa irreparable perda e dorosa perda. Unha nai é sempre ese báculo no que os fillos nos apoiamos, tanto nas cousas alegres como nas cousas tristes. O velatorio da señora Rosa García, según nos comunica a nosa compañeira Francis, estáse levando a cabo desde as 10 a 1 da tarde na empresa Francisco González, en General Flores e Blandengues. E o enterro será mañán luns 14, de 10 a 11 da mañán, no Cementerio do Norte. E insistimos no noso triste pesamento de tan dolorosa perda o noso querido Xosé Piñeiro. Pero a vida sigue, verdad, Ana? Sí, recibimos unha comunicación do Centro Gallego que celebrarán o centenario da súa sede central o día 25 de xullo ás 19:30 horas, cun brindes na sede da Rúa San José 870. Actuará o grupo folk Treboada cun festival de música celta e a entrada é gratuita. De maneira, entón, que repetimos o centenario da sede central do Centro Gallego será o día 25 de xullo ás 19:30 horas con entrada gratuita. E aí, na sede central, sí, aquí en San José. Na propia sede da Rúa San José. Fálame do patronato, Ana. Pois, este sábado, o 19, o vindeiro sábado, ás 6 da tarde, temos a primeira presentación de teatro en castelán, nesta oportunidade será en castelán,
que é unha traducción e adaptación da obra de Rafael Dieste A Fiestra Baldeira, de maneira que traducido será La ventana vacía. Claro La que ventana vacía. Ana, ao final vamos a deixar en suspenso, pero quen gana, Don Miguel ou a filla ou a muller no bueno, dibuixo? a ver, se o na que... pintura, non digas. Non che vou dicir o final, pero sí, a cousa é que hai un cadro cunha ventana pintada no cadro que é, bueno, o centro da discusión. Sí. Por un lado a súa filla e a súa muller, e por outro está o que pensa o propio Don Miguel e os mariñeiros, porque Don Miguel é un bello mariñeiro toda a vida, claro. Don Miguel é un bello mariñeiro e os seus amigos mariñeiros e o mesmo pintor que está facendo o cadro pensan dun xeito respecto a esa ventana, claro. E a muller e a filla pensan doutra maneira, entón ali está o conflito. Bueno, hai que vela, recorde, o sábado 19 a 7 da tarde. Non, a 6. Eso é o que quería o domingo pasado dixemos que íamos dicir ben agora nesta hoxe, como é sábado, que non é un día de traballo, pensamos que no inverno con frío boa cousa rematar un pouquiño antes, de maneira que estaremos a 6 da tarde. A 6 da tarde do sábado, do próximo sábado, será a presentación desta obra. E logo, sí, a segunda será o martes xa a 7 da tarde, porque é un día de traballo e moita xente non chega máis cedo. Así que sábado 19, o vindeiro sábado, ás 6 da tarde. E logo o martes 22 ás 7. Mais cousas. Para ir teñen que anotarse claro. Chaman por teléfono 2908 0673, chaman a Teresa e anótanse para ir a ver a obra. Mais cousas. Temos dúas actividades moi importantes neste mes de Galicia, que son a do día 25 de xullo, Día da Patria Galega, ás 7 da tarde no Patronato, e posteriormente o domingo 27 a misa en galego na Catedral. Bueno, xa falaremos, danos tempo. Sí, xa falaremos o vindeiro domingo destas dúas actividades, pero sabemos que son actividades moi importantes que se levan a cabo dende hai moitos anos, rematando o mes de Galicia. Claro. Así que día 25, Día da Patria Galega, e o domingo 27 a misa en galego na Catedral. Bueno, vamos a escoitar as Araivas. Hai tempo que non nos escoitábamos. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe. Arcen desos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceibe, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Somente a nosa terra abona a túa semente, chorima ti si es nosa, fúchelo e seralo sempre, fúchelo e seralo sempre. Chorima, nosa chorima, tan
amarela no monte, ti en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe, ti en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Ana, que che parece se recordamos hoxe a memoria de Xosé Neira Vilas? Sí, o escritor Xosé Neira Vilas, que naceu en Gres, Vila de Cruces, en 1928. É un dos grandes escritores galegos, tanto en prosa como en poesía, e mesmo textos de investigación. A súa obra é moi extensa. Entre a que atopamos a obra en galego máis lida e traducida, Memorias dun neno labrego, de 1961. Gran parte da súa vida pasouna fora de Galicia. Nos anos 50 foi vivir a Buenos Aires, vencellado ás actividades dos exiliados republicáns, e alí casou con Anicia Miranda, unha cubana filla de emigrantes galegos. Neira Vilas, contanoslo así. Ela chegara alí en 1953 dende a Habana cos pais. Procedíamos de latitudes distintas, aínda que étnica e culturalmente temos orixes común nesta bella esquina europea. E ocorrera algo certamente simbólico. Coñecerámonos en 1954 no Centro Ourensán de Buenos Aires, nunha conferencia de Ramón Suárez Picallo sobre Rosalía de Castro. Andando o tempo, o querido deputado galeguista de Sada diría que él fora o noso Cupido. En 1961, Neira Vilas e máis Anicia van vivir a Cuba. E cando levaban 12 anos vivindo na Habana, el sentiu un profundo desexo de voltar á súa terra galega. Desde 1972 ata 1992, cando despois de décadas de emigración americana deciden retornar definitivamente, Neira Vilas e Anicia realizaron 12 viaxes entre Cuba e Galicia. O proceso que viviu para voltar a Galicia deu nome a un libro, 20 anos retornando, porque, como mesmo Neira Vilas di, estiven retornando 20 anos. Claro, porque fixo a idea tivo a súa idea de retornar en 1972, pero realmente voltaron a Galicia en forma definitiva 20 anos despois, en 1992, pero nese intre fixeron 12 viaxes, por eso el di que estivo retornando 20 anos. Claro. O que Neira Vilas sentiu co seu retorno a Galicia é seguramente compartido con moitos emigrantes, o feito de pertencer a dúas terras con tanta intensidade. Vile que Ana, como relata o propio Neira Vilas. 20 años non es nada, cantaba Gardel, nun coñecido tango que se refire precisamente á volta, ao retorno do protagonista. Pero 20 anos suponen un anaco importante na nosa existencia. Para min, foron o ir e vir entre ambas orelas do ancho mar, vivindo con amor compartido e compartible entre dúas patrias, añorando Galicia desde Cuba e viceversa, porque tras tantos anos fora xa non somos máis dun só lugar. Disto poden dar fe milleiros de emigrantes. Así foi que en 1992 Xosé Neira Vilas e Anicia chegaron a Galicia para quedarse, e agora foi ao revés.
Entre 1992, como contaba Ana, e 2006, Xosé e Anicia fixeron 10 viaxes a América. En 2006 escribiu o libro do que falamos, 20 anos retornando, para dar a coñecer, dito nas súas propias verbas, dar a coñecer a experiencia de quen retorna unha vez e outra ao país onde naceu. E remata dicindo: todo o que aquí conto vai en plural, é dicir, andamos xuntos nesta rolda, Anicia e máis eu. Cadroume a min describilo, mais ela está presente en cada momento, en cada volta do camiño, en cada recanto da memoria. Que ben, que ben. Pois vamos a escoitar Terra, precisamente. Cando mirei para os prados, a xiña da miña aldea, enchime de aquel vento que era da miña terra. E foi o chegarme adentro cando acordei que era o que me dera a vida e tiña que devolverlla. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soa quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. Fun o primeiro en fuxir, deixando que aquela terra recollera lluvia e sol e noites de lúa chea. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. Parei o tempo de noite, eu quería na máis vela, e sementala de vaguas pra despois volver eu nela. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, esta bella e con enrugas. La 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 Ana? Non só recordarlles que teñen que anotarse se queren concurrir o sábado a presentación, o sábado ás 6 da tarde, a presentación de teatro en castelán, anotarse con Teresa no patronato. E ata o vindeiro domingo. Bueno, claro que sí, hasta o vindeiro domingo, amigo, que pasen unha moi boa semana, hasta o domingo.
sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.